Ven, enséñalle aos amigos que souto tan fermoso. Pena que se estén abandonando estes soutos, non? Este precioso. Bueno, o que vamos. Bodegas tradicionais de aval, donde se guardaba o viño, se facían as labores específicas do viño, e seguimos en Bembibre, en Viana do Bolo. Bueno, hoxe chama a atención a mí moitísimo estas adegas. Algúns dicen que isto viña xa dos romanos, que eles foron tamén os que tuveron o cultivo da uva, dicen as xentes, non sei. Como as que estuvemos fai uns días que vos amosaba nun vídeo de Seadur, pois estas moi parecidas. Mirai que están excavadas contra o terraplén, na parte de atrás está metida na rocha. Lamentablemente, as tendencias corren de outro xeito e isto se vai perdendo. Sí, se vai perdendo. Mirad, nunha delas, eu li aí nun cartelote, fijarse, esta xanela, preciosa que é, con decorado, non parece típico de unha edificación tan sinxela como estas. Posiblemente sexa recuperada de algún tipo de construcción de algún lugar, mosteiro, castro, non o sei, ou edificación noble. E aquí está metida. Para que vos fagades unha idea de como era isto, aunque isto non está doado, pois como a de Seadur, aquí, bueno, alguén intentou agantar o techo, a parte da bodega, fai un frío, un cambio de temperatura realmente impresionante. E ela, ademais, pois, había xa en plena rocha excavada, supoño que para manter o viño máis fresco, unha parte non se ve moi ben, pero bueno, aínda con a profundidade, aí se metían pipas e se guardaba o viño nos barriles, no? E aquí pois estaría o lagar e as faenas da. Curioso. Chama a atención a xanela. Se algún de vos sabe destas cousas de arqueoloxía, de patrimonio e tal, tas, que deixe un comentario. Eu algo vin aí nun cartel de que se viña dun mosteiro que houbo na zona ou non sei que. Averiguaremos. E se algún sabe, pois que comente. Aparte de poñer me gusta eso. Deixo-vos. Depois, pa lá siga habendo máis edificacións deste estilo. Depois metemos un traballo das adegas de Aval en Bembibre, Viana do Bolo. Cousa bonita. Vamos a ver se encontramos algún tesouro máis. Ata despois. Voume coa ventana.